Ola, saudos, benvidos a este faladoiro, a este programa de debate, no que abordaremos algúns dos principais asuntos da actualidade en Santiago, en Galicia e en España. Para elo acompáñanme nesta mesa de tertulia, 4 analistas que xa lles presento a continuación. Pola miña esquerda, Arturo Maneiro. Que tal, Arturo? Moi boas. Arturo Maneiro é xornalista, presidente da Asociación de Periodistas de Galicia, e tamén Xesús Veiga Buxán. Que tal, Suso? Moi ben, encantado. Profesor da USC. E pola miña dereita, Marcelino Agís, catedrático de Filosofía da USC. Que tal, Marcelino? Moi ben, moi boas. E Xosé Antón Perozo, xornalista e escritor. Que tal? Moi ben. Ben, pois vamos a comezar, como sempre acostumamos neste programa, por Santiago, por ser o máis próximo, e aínda sigue, hoxe foi o día da lotería, pola mañá, supoño que os da mesa, polo que non falamos nada, pero creo que o gordo seguro que non nos tocou, e non sei se algún pellizco, non? Pero, co día da lotería, despois xa mo contarán, non? Pero co día da lotería, pois digamos que comeza o período de Nadal, aínda que xa os días anteriores, pois o ambiente navideño pois está nas rúas. E este ano, xa o ano pasado tamén, pero este ano con polémica pola actuación municipal que nalgúns aspectos pois moita xente pon en entredito, por exemplo, na iluminación ou na pista de xeo, que a estas horas pois creo que aínda non estaba funcionando, non? O que algunha xente cree, e por iso eu traslado aquí á mesa, é se se trata dun problema de xestión ou se é que este goberno pois non lle resultan moi simpáticas estas festas. Marcelino, ti que opinas? Bueno, eu non creo que ninguén teña antipatía contra o Nadal, porque o Nadal son unhas festas entrañables, familiares, por suposto religiosas, e que teñen outros moitos niveis, o nivel comercial, o nivel de convivencia cidadán. Polo tanto, dubido que ningún goberno, nin este de Santiago, nin ningún tiña antipatía contra estas festas. Outra cousa é que cada un as viva dunha determinada maneira. E, desde logo, xa falando en termos cívicos, en termos cidadáns, as festas, descontado o elemento religioso para os que a vive desde esta perspectiva, pois son un motor desde o punto de vista comercial, e a ledicia que traslada a propia cidadanía, os adornos, as luces, o ambiente navideño nas rúas e nas prazas é fundamental. Eu creo que hai sociedades tan lonxe e tan distantes da sociedade occidental e, polo tanto, da cultura cristián como a xaponesa, que hai tempo están xa decorando as súas rúas, edificios, centros comerciais con motivos navideños, e ali son budistas, son sintoístas, e ainda que hai unha cuota cristián e católica, obviamente, todo isto obedece a outras expectativas. E aquí parece que non nos estamos a decatar da importancia que ten neste nivel, digamos, cívico-comercial, non? Sí, non sei se hai algunha opinión que coincida por aquí, Maneiro. Bueno, a mí o que si me dá impresión con todo este funcionamento do Concello de Santiago, que moi amigo non é deste tipo de manifestacións que teñan que ver un pouco con temas religiosos. Xa o vemos no asunto da catedral, que falamos aquí moitas veces, non é moi propenso a ter relacións co tema da catedral, tendo en conta que Santiago é a catedral, todo o demais é o que diríamos que completa a catedral. E logo tamén hai unha certa falta de previsión, eu creo que debe ser o máis claro, falta de previsión cos plazos administrativos, cos momentos nos que hai que facer as cousas, co cuidado que hai que ter de que as obras que se fan, o iluminado que se pon, estén nas condicións adecuadas. Hai non sei se aprenderán co tempo, pero eu creo que moita falta de previsión e falta de apego, máis ben de moito desapego co temas que teñen algo que ver con un asunto religioso. Xosé Antón Perozo. Estou no medio, máis ou menos, das dúas opinións. Eu creo que sí, que evidentemente cando isto sucede, os problemas que hubo coa iluminación, son problemas de plazos e son problemas, creo que, burocráticos. Eu non creo que exista, aínda que poda existir unha, digamos, desconexión religiosa da cuestión, non estamos falando somente do Nadal, estamos falando do Nadal o Aninovo, que o Aninovo prácticamente é unha festa profana,
que está incluída dentro desta festa, do que é toda a totalidade da festa religiosa, non? Por lo tanto, eu creo que é máis que nada, pois, sigue unha administración con bastantes inexperiencia. E, bueno, e unha anécdota, vamos chamarlle divertida. Se eu fora esoterista, que creo que algo son, pero fora supersticioso, eu non pasaría por debaixo da iluminación da rúa Rosalía de Castro e Xoán Carlos I. Se vos fixades, os arcos de luz que hai teñen unha estrela de David invertida, que a estrela de David invertida representa o demo, representa o mal, e ademais está rodeada por unha serpe que tamén representa na simboloxía esotérica e na simboloxía tal, representa o veneno. Bueno, temos esa serpe, a temos na mediciña, e en algún grupo terrorista histórico, non? Bueno, se eu fora así non pasaría. Desde logo, eu cando vin esa iluminación tan simbólica, dixe, o que burro é quen a fixo, porque non quero creer que a fixera alguén a sabiendas, non? Pero, anécdota divertida. Bueno, eu creo que as cuestións que teñen que ver coa estética, coa ornamentación, sempre poden ser obxecto de debate, porque non creo que exista un canon universalmente aceptado do que debe ser os decorados no Nadal ou fora do Nadal nunha vila ou nunha cidade. Outra cuestión diferente é, efectivamente, o cumprimento estricto ou adecuado dunha empresa que é contratada para cubrir, para levar a cabo esa decoración. Se hai algún fallo, algunha deficiencia que mesmo pode traer como consecuencia algún risco, pois obviamente eso debe ser evitado e correxido, pero tamén é verdade que ninguna administración pública está a salvo de que haxa un fallo por parte dunha empresa. Non digo que sexa o habitual, pero isto pode ocurrir. E por último, eu non estou moi de acordo co que dicía antes Arturo do actual goberno municipal, no sentido de que teña unha especial animadversión, vamos a decirlo así, ou hostilidade con respecto ao Nadal ou outras cuestións polo cariz religioso. Sí, pero fíxate, hai unha, supoño que estaremos de acordo en coller como proba ou como test, como proba do algodón, cales son as relacións entre o goberno municipal actual de Compostela e o arzobispo e o cabildo catedralicio. E son moi boas, chamativamente moi boas. Son millores as relacións que ten o goberno municipal de Compostela que as que ten, por exemplo, con algúns outros sectores da cidade. E isto, a pesar de que as autoridades religiosas son plenamente conscientes de que as diferencias que teñen a respecto do feito religioso co actual goberno municipal, pero o cal a min pareceme moi ben que isto sexa así, porque demostra unha tolerancia dende o punto de vista das autoridades religiosas, tamén das civís, e unha perfecta cohabitación do que debe ser nunha cidade como Santiago efectivamente tan condicionada e tan caracterizada polo fenómeno religioso. Ben, non sei se queréis comentar algo máis deste asunto ou pasamos a outro. Eu simplemente engadiría que un goberno municipal neste caso debe ser o goberno de todos, e cando digo isto refírome a que nunha cidade hai, como antes introducía no debate, unha serie de sensibilidades, e tanto o alcalde como o seu equipo debe de alguna forma respetar e representar a todas estas sensibilidades. E a mí me dá a impresión de que reiteradamente hai un aspecto central en Santiago de Compostela, que é o feito xacobeo, o Camiño de Santiago. Neste caso falamos das festas de Nadal, que teñen a súa orixen nun feito religioso, aínda que, insisto, sea algo máis na cidadanía que un fenómeno exclusivamente religioso. E me dá a impresión de que o goberno non se decata, de que debe estar representando a todos. E isto dá lugar a disfuncións, dá lugar a situacións insólitas de que unha cidade que ten entre os seus núcleos vitais, como antes dixemos, o Camiño e a metade do Camiño,
descoide un elemento central. E nas festas do Nadal me temo que pode ser unha parte de xestión, pero como decía Arturo, pode ser tamén que non hai un apego hacia esa dimensión que representa o Nadal como festa religiosa, o cual, insisto, é un erro porque é non decatarse de que gobernar significa ter unha dimensión institucional que está por riba das diferenzas que un poida ter no plano persoal. Isto é que, perdón, recordar que el dixo en moitas ocasións que quere separar moito o tema da alcaldía, a acción política, do que é a catedral. Eu sempre dixen nestes casos, sei que iso podes facer en calquera cidade, pero en Santiago non. Santiago non pode separar a cuestión política da catedral. Non estou de acordo. Eu creo que é correcto, vamos, xa, eu creo que todo é respetable e creo que é correcto que poda haber unha línea, digamos, de decir o social chega hasta aquí, o religioso chega hasta aquí. E non necesariamente Santiago de Compostela ten unha historia na que durante séculos os alcaldes os nomearon os arzobispos. En fin, eso xa pasou. É dicir, que Santiago de Compostela ten que Santiago de Compostela ten unha débeda moi importante. A catedral. A xente ven a catedral. Santiago de Compostela é importante a catedral, é el polígono industrial, son as cancelas, o polígono Santiago de Compostela hai moitas partes e moitas cosas interesantes, ademais da catedral. E eu digo, aí a universidade e o deporte, o símbolo da cidade municipal da cidade. Sí, cal é o símbolo que sempre se utiliza? Arturo, sí. É o Concello? No, é a catedral porque precisamente o Concello, en o momento de elixir un símbolo de, digamos, de proyección nacional e internacional, decidiuse que fora a catedral, porque a cidade naceu no século XI, a cidade naceu ao redor da catedral. Pero hoxe a cidade non é a catedral. A cidade son moitos elementos nos que a catedral, como a universidade, ten unha importancia grandísima, pero bueno, tamén o ten a vida civil, que non é religiosa. Pero por lo tanto, peregrinos é vida civil. Moi bien, e ninguén lle pon ninguna cortapisa aos peregrinos para que cheguen, ao contrario, se le ponen, pero tamén cos peregrinos chegan turistas, cos turistas veñen todos os turistas que veñen a Santiago veñen pola catedral. No, hai turistas que veñen pola catedral, pola universidade. Pois tamén hai turistas que veñen polo estudio, pero eu non estou facendo unha negación. Eu o que estou dicindo é que esa separación queres debatir por debatir, creo que está claro o tema. Esa separación, digamos, institucional, a mí, en algúns casos, me parece absurda e me parece innecesaria. Pero tamén hai que tener... En Santiago é onde é absurdo. Pero pretender que dende o Concello se lle poña a proa o Nadal, a mí me parece unha exageración. Bueno, eu creo que quedaron bastante claras as posicións, aínda que bastante coincidentes. É que se Arturo e eu non discutimos, isto non funciona. No fondo estamos bastante de acordo en determinadas cuestións. No significado de Santiago. E vamos a seguir falando de Santiago porque tamén estes días saiu con polémica o asunto dos orzamentos. Os orzamentos que estamos a piques de rematar o ano, e igual que casi todos os concellos onde non hai maiorías absolutas, pois non van a ser aprobados antes de que remate 2016. Aquí, ademais, hai un elemento, aparte deste, do goberno en minoría, hai outro elemento que xurdiu nos últimos días que pode, digamos, entorpecer o entendemento, que é, digamos, eu chamo o efecto Pontevedra, que en Pontevedra, pois, o alcalde, creo que falta un concelleiro, non consigue o apoio, hasta este momento, da Marea. Entonces, eso podría afectar a Santiago. Non sei, Suso Veiga, que probablemente este máis informado destas cuestións. Sigo a actualidade política e, efectivamente, constato que hai ese problema que ti sinalas, a saber que hagas no caso de Vigo, onde hai unha maioría absoluta abracadabrante de Abel Caballero, no resto das cidades hai dificultades para aprobar os orzamentos en tempo, porque efectivamente hai gobernos que están en minoría. A de Ourense está, como se sabe, encabezada por un alcalde do Partido Popular que está en minoría e as outras alcaldes do Partido Socialista en Lugo e
chamadas mareas, Postela Aberta, Ferrol en Común e Marea Atlántica. Eu creo que, efectivamente, hai un problema dende as eleccións municipais de 2015, hai un problema de fondo que aparece agora, pode aparecer tamén o ano que ven, e é que hai, eu creo que debía de existir, vou non podo decir por positivo, eu creo que debía de existir dende os meses seguintes, semanas seguintes ao 2015, debeu existir un acordo político entre as chamadas mareas, o Partido Socialista e o BNG, para constituir ou ben gobernos de coalición ou ben acordos de gobernabilidade en todas as cidades no que esa combinatoria fora necesaria, incluída, por suposto, tamén Pontevedra. Non se fixo, e de feito só hubo un intento en Ferrol, e ademais era entre Ferrol en Común e o Partido Socialista, non entraba o BNG, e ademais, o día de hoxe está fora de xogo, está, digamos, desapareceu. Polo tanto, hai unha situación anómala, ao meu ver, que se pode entender, sin dúbida, polo feito de que esas novas formacións que apareceron no 2015 no ámbito municipal foron organizacións políticas ou candidaturas electorais que morderon, digamos, nos electorais do Partido Socialista e do BNG. Entón, eso sempre crea máis dificultades para chegar a acordos. Entón, eu, de todas maneiras, se non o consiguen nas vindeiras semanas, eu creo que no horizonte do 2019 atrévome a facer un pronóstico. Ou ben, hai un triunfo por maioría absoluta do Partido Popular en determinadas cidades que hoxe non está gobernando, ou ben non lles quedará máis remedio de cara a vindeira legislatura municipal a esas tres formacións de chegar a acordos, porque esta situación actual provoca para as tres formacións, creo eu, máis efectos negativos que positivos. Non vexo a ninguén que gañe das tres como consecuencia desta situación. Eu estou bastante de acordo con Suso, pero eu diría, dando resposta á túa pregunta, hai unha cosa evidente, o sea, neste caso dos presupostos, os partidos son vasos comunicantes, é dicir, son vasos comunicantes que non o que se fai en Pontevedra ten que ver co que se fai o que se fai en Compostela ou en Ferrol ou en Coruña, evidentemente, porque estamos falando das mesmas formacións políticas e non vai haber un acordo puntual en cada unha das cidades por si solas. O acordo vai estar mediatizado. Se faga público ou non se faga público, sexa tal, hai unha evidencia. Vai estar mediatizado por lo que se decide en cada unha das cidades. O en Mareas non lle vai dar o seu apoio, seguramente, a BNG en Pontevedra, se o BNG en Santiago non lle dá a mesma contraprestación en Mareas, digamos, en Coruña e co Partido Socialista, iden, ¿no? Es decir, aí hai unha cuestión que, bueno, estou de acordo con Suso, es decir, hai unha disfunción, pero non unha disfunción local, é unha disfunción absolutamente generalizada, que incluso seguramente tamén este sucedendo en vilas máis pequenas, donde, bueno, non están na actualidade permanente, e donde, ao mellor, si, pola aquelo de que son máis pequenas e a xente se coñece de outra maneira e teñen menos importancia de influencia política, non suceda. Pero estou totalmente de acordo con o que di Suso, de que esto es una disfunción general que perjudica, en primeiro lugar, ou a corto plazo, perjudica aos partidos que están implicadas en ela, pero en realidad está perjudicando a la ciudadanía. Es decir, que os presupostos que os orzamentos non se aproben en tempo adecuado, representa unha prórroga dos anteriores, representa non executar do xeito representa moitas cosas. Non é simplemente eso que non aproban ou non deixan de aprobar os presupostos. Ollo, que os presupostos dunha comunidade, os presupostos dun concello, os presupostos dunha diputación ou dun estado son os que realmente reflicten a realidade política deses partidos ou dese partido que están gobernando. Pero, decir, perdón, aí creo tamén que hai que ver se é un problema de falta de diálogo entre as forzas, se é unha postura previa de decir eu non lle vou aprobar a este goberno as contas, ou é unha falta de diálogo, é dicir, que non se está tratando de chegar a acordos con todas as forzas para facer uns presupostos que teñan a participación de todos. Se iso non é posible, e logo hai outra cosa, parece que tampouco hai un criterio
claro dentro desos partidos do PSOE e do Bloque que fan nos gobernos estos. Sí, pero tes o caso de Ferrol que se vai, tes o caso de Coruña que quere entrar e outro non quere, que hai unha total disparidade que creo que era por o que decía tamén de que viven todos do mesmo segmento. O que hai realmente é que non hubo, como tiña que haber, un pacto de gobernabilidade. Se hubiera firmado un pacto de gobernabilidade ou de goberno, non estaríamos en estas situaciones. Non se fixo esa circunstancia e non vamos ver, ou podemos ver, por quen é desculpa. Aquí pode ser por culpa do PSOE, alá pode ser por culpa do Bloque, e máis alá pode ser por culpa del tolo de turno que apareceu con un escano no concello correspondente. Sí, non? de todas formas, sí. aquí en Santiago o apoio do Bloque non lle chegaría tampouco, porque non teñen Bien, maioría. Momentáneamente sí. Porque o Partido Socialista ten unha situación anómala. Anómala que só están tres. De ter 4, ten 3, Claro, pero eso por daríalle- esta situación... No, digo, coyunturalmente coyunturalmente sí, Pero pero eso no é nos coyunturalmente no pode nos ser de engañemos, días ou de pero, meses, bueno, non se sabe, porque xa, non nos claro. engañemos solamente falando ou nos pensemos que solamente estamos falando de forza, de ver quen tal ou quen fai isto que, sino que aquí hai unha cuestión de, como en todos os orzamentos e en todo tal, hai unha cuestión de contraprestacións, que poden ser contraprestación económicas ou poden ser contraprestación de programas económicas para determinados programas e dirección deses programas. O sea que a inxundia é bastante máis grande que simplemente se aprobamos ou non aprobamos porque hai que aprobar porque chega o tempo. Eu creo que hai dous niveles do problema e nestes momentos me dá a impresión de que se están reunindo ambos. Hai un problema coyuntural ou circunstancial que xa comentáchedes que ten que ver con Pontevedra e as dificultades que está tendo Miguel Anxo Lores para sacar adiante os seus orzamentos. Dificultades que me dá a impresión, neste caso, responden a unha falta de cintura ou diálogo coas forzas da oposición, tendo en conta que ele non ten a maioría absoluta, aínda que a súa conciencia é de que sí a ten. E, obviamente, eso está influindo en todas as demais cidades onde non existen maiorías absolutas e Martiño Noriega, o alcalde de Santiago, admitiu que, obviamente, pode haber un efecto dominó. Ben, pero aparte deso, eu creo que nestes momentos hai tamén un problema estructural ou un problema de funcionamento do sistema que vos estades sinalando moi ben, e é que frente a unha política do diálogo dos consensos que manteña e garantice o funcionamento do sistema, nestes momentos estás entendendo que, ás veces, a mellor oposición é o non, e non quero retrotraerme a outros contextos que todos temos na cabeza, e o non é facer oposición, é botar abaixo de alguna forma o sistema no que todos concordamos para sacar adiante un goberno municipal ou un goberno noutro nivel autonómico, estatal, etc. E neste momento me parece que é a suma de despropósitos, tanto no circunstancial como no máis estrutural a que está concurrindo, e os resultados van a ser funestos, obviamente. Sabes que pasa, Marcelino? Que aquí hubo un tempo, hubo varias legislaturas no ámbito municipal até o 2015, donde había unhas experiencias, a veces conseguidas despois de duros procesos de diálogo e negociación, pero había unhas experiencias de ou ben gobernos do Partido Popular con maioría absoluta, ou ben gobernos de coalición, basicamente entre Partido Socialista e BNG, un por enriba, outro por abaixo, dependendo das cidades. Estou falando sobre todo das cidades. Isto existiu durante varias legislaturas e era algo que dotaba de estabilidade maior ou menor a esos gobernos, porque os gobernos de coalición sempre teñen tensións e a veces algún que non era de coalición, como do Partido Popular en Santiago, tivo moitísimas tensións o da legislatura. Por eso digo, que a veces non garante ou non vacuna. Que ocorre? Que agora, dentro do 2015, estamos nunha nova situación porque se fragmentou, digamos, o mapa político. E entón, de entrada, complicouse esas dinámicas de acordo preexistentes. Había que reciclarse, había que atopar novas formas. E entón, claro, eu comprendo, non é o mismo, por exemplo, para o Partido Socialista a situación anterior, onde había un hábito, había unha technicality xa, como chegar a un acordo co BNG, cando agora hai que chegar a un acordo con unha nova formación
chámese Marea Atlántica, chámese Compostela Aberta, chámese Ferrol en Común, que, claro, por outra parte, non teñen unha realidade organizativa nacional, sino de entrada local. Isto é verdade que complica. A sensu contrario, pois o mesmo podemos pensar desde o lado desas formacións das mareas, que, bueno, xurden en parte recollendo voto de varios sitios. Entón, isto, estamos un pouco aí, iniciando unha nova fase, e eu, xa digo, eu creo que pasou ano e medio, home, xa é un tempo, pero eu creo que iso terá que camiñar, gústelle ou non os protagonistas, terá que camiñar nun sentido de acordar termos de gobernabilidade. Deixo aparte o caso de Ourense, porque o caso de Ourense é un caso diferente. O Partido Popular ten a maioría minoritaria e ten dificultades de negociación porque hai unha formación aí que non encaixa con ningunha destas outras que acabo de decir. Agora parece que están tratando de entenderse. Sí, pero vamos, eu creo que eso non sei que vai sair de aí, digamos. Agardo que non se haxa un Frankenstein que asuste. Pero, seguindo un pouco con o que decía Suso sobre a posibilidade de que no futuro, pois, esta, ou unha posibilidade, ou a obriga que van a ter de estas forzas de chegar a entendemento, pero hoxe mesmo en Asturias outras dúas forzas chegaron a entendemento, que foron os presupostos o Partido Socialista e o Partido Popular. Non pode ocurrir que, tal como está a situación na política estatal, si pode camiñar tamén, e si pode influir aquí, por exemplo, que cheguen a un acordo PP e Partido Socialista nos concellos, se haxa mocións de censura en Santiago, en Coruña... Moción de censura, non tanto un acordo orzamentario, porque sería, digamos, unha moción de censura. Ou no futuro... Pasa que unha cousa é chegar, perdón, permíteme, unha cousa é que gobernando o Partido Socialista chegar a un acordo orzamentario co Partido Popular na oposición, esa é unha cousa, e outra cousa moi diferente é estando na oposición os dous, Partido Popular e Partido Socialista, facer unha moción de censura para derribar, vamos a decirlo así, a un goberno, en este caso das Mareas. Isto último pareceme complicadísimo. Eu non o vexo, non creo que o Partido Socialista tome esa decisión, porque presentaría gravísimos riscos para él. Eu creo que o que se comentaba aquí, fan falta que pasen esta legislatura municipal para que efectivamente se decanten as posicións. Creo que vamos a ter tempo por diante, porque hai asuntos que solo o tempo e demostrando como vai a dinámica se poden levar a cabo. Se esforzas moito, non vai ser moi posible. Pero si se está dando que a nivel nacional están chegando moito máis fácil a acordos, forzas moi dispares do que se estamos falando aquí, que aquí en Santiago parecería que, home, que con un pouco de poñerse de acordo, a ver, ti que queres, chegar a facer uns presupostos. Ora, se digo, son estos, e se queres me apoyas e se non, pois efectivamente quere dicir que o que sempre se lle decía a outros partidos e ao Popular que non dialogaba, é que non están dialogando. Me parece que é un resultado de non dialogar entre as forzas, e decir... Eu engadaría unha cosa máis, Arturo. Eu creo que hai unha cuestión de torpeza política. Torpeza. Eu creo que hai un nivel de torpeza política moi grande. É dicir, sobre todo un nivel de torpeza política que está ben xerado por la transmisión de lo que sucede en cada momento de cara a la ciudadanía. ¿Dónde estoy, dónde quiero seguir estando? E que non se me confunda. Que non se me confunda co contrario, sinceramente. E entón, esa torpeza de non ter o que se decía habitualmente, de non ter cintura política, de non ter cintura para saber hasta onde podemos chegar e hasta onde... a política é negociación. A política non é vencer ou perder. Que estamos instalados en el vencer ou perder. Se eu cedo, perdo. Se ti avanzas, ganas. Non. A política é discusión, é confrontación de ideas e achegar aquelas cuestións na que, en beneficio da ciudadanía, se poda establecer unha determinada fórmula de gobernar. Porque é así. Pero eu creo que para eso hai que ter unha visión política máis pragmática de la que se está tendo nestes momentos. E eu creo que hai moitísimo... O alcalde de Santiago, que teña unha actitud máis favorable ao diálogo, recomendemos. Pero ao alcalde de Santiago e al de Castropol e al de San Fernando de la Segunda. Con esta recomendación ao alcalde, á oposición e a todos, rematamos este bloque, porque xa nos levamos máis da mitad do programa e non nos quedan moitos temas por abordar.
Decía ao principio que íbamos a falar da lotería, pero, bueno, supoño que o gordo non nos tocou a ninguén, porque senón non estaríamos aquí nesta mesa, non? Pero a quen lles tocou a lotería, pois foi os que tiñan hipotecas con cláusula solo. Onte, pois, a Unión Europea, o Tribunal de Estrasburgo, pois, decidiu que esos eran ilegais e lles hai que devolver, pois, o que estuveron pagando de máis desde o ano 2009, ou desde o ano en que firmaran esa hipoteca, pero afecta desde o 2009. Isto afecta en Santiago, afecta en Galicia, afecta en toda España, se dan moitas cifras en canto a número de persoas afectadas, tamén o que van a ter que desembolsar os bancos. Pero agora, claro, agora xurde a cuestión de si eles deben reclamar ou os bancos, hoxe o propoñía o presidente da Xunta, que os bancos de oficio deberían xa abonar esas cantidades. Non sei vos que pensades, Marcelino. Que deberían facer os bancos? Bueno, pois eu penso en primeiro lugar que máis que unha lotería neste caso é unha cuestión de xustiza. Os bancos recibiron o apoio da Unión Europea e dos Estados. Perdón, eu dicía lotería porque ninguén o esperaba, Nese sentido, non porque non teñan dereito. Non, nese sentido e desde a apreciación dos que temos hipotecas, pois desde logo que cae como unha lotería, aínda que unha cuestión de absoluta xustiza, pensar por un momento pois nas persoas que nos tempos de crisis o pasaron mal e por outra parte, como empezaba a comentar, ter en conta que a banca pois foi apoiada, fortemente apoiada pola Unión Europea e polos Estados membros despois e polo tanto eu creo que nestes momentos debería ser unha iniciativa propia da banca e dos bancos afectados por estas hipotecas chan ou solo devolver aos seus clientes. Dubido que o fagan de propia iniciativa. O que non dubido, en cambio, é que cumplan unha sentenza que non é recurrible diante de outras instancias. Por lo tanto, levará máis ou menos tempo, pero non dubido que acabarán os contribuintes afectados recibindo aquelo que lle sustraíron e que non era legal, non? Sí. Bueno, primeiro un apuntamento breve. O Tribunal Supremo Español estableceu na súa sentencia que só dende o 2013 e acaba de sufrir un varapau polo Tribunal de Justicia da Unión Europea, ou seja que deberían reflexionar tamén as altas instancias judiciais españolas porque, en fin, aquí estaba en xogo tamén a relación sempre problemática entre as empresas bancarias e os consumidores e a ciudadanía. E como moi ben decía agora Marcelino, non estamos ante unha perda dos bancos, non? É que non se pode perder o que non era teu. Digamos, está ante unha reparación de algo que non lle correspondía, porque a banca estaba tendo unhas ganancias que non eran, agora se di que non eran legais. A parte da licitude moral, que era, sin dúbida, xa dentro do principio, totalmente discutível. Eu tamén son escéptico sobre a atitude que vai facer a banca. E claro, non é o mismo que che devolvan os cartos a propia banca que non que os teñas que reclamar vía xudicial. Porque aí hai uns custos. Estás incurrindo tú, o sea, o que o demanda está incurrindo nuns custes, nunhas dificultades, nuns prazos, ou seja, embarrar o terreo. E o que vai supoñer de custos para o Estado. Porque imagínate coas preferentes, o que representou a avalancha nos xulgados, con isto, la avalancha que vai representar os xulgados. Son cartos, Nas preferentes atopouse, en algúns casos, fórmulas extraxudiciais. Por exemplo, promoveuse aquí, incluso dende a Xunta, promoveuse fórmulas extraxudiciais precisamente para non rematar no ámbito xudicial, que rematou algunha xente porque non queda máis remedio. Pero es que aquí, se non se argalla algún mecanismo que non sexa pasar polos xulgados, colapsarás. Eu creo que a actitude de Feijóo foi, me parece absolutamente razonable, sobre todo, razonable non, oportuna, non só razonable, porque hai unha evidencia que non solamente son os bancos os que van a necesitar cartos para pagar a esos 5.000
millóns de euros que creo que calculan que embolsaron ilegalmente. Pero claro que en este país, e isto tamén o vou a poñer de manifesto, os bancos fan, o viñeron facendo, o que lles petaba na máis absoluta das inmunidades. Do mesmo xeito que algún día habrá que poñer sobre a mesa que non é de xustiza que o Estado cobre aos ciudadanos un 20% de imposto de xuros cando ten un impago co Estado. É dicir, son xuros de usura. E iso haberá que verlo tamén algunha vez. O sea, que ti non pagas unha multa e o recargo é un 30%. Digo un 20%. Eso é un castigo, máis que Eso é un castigo. Que narices castigos son eso? Ademais, eso non ten forma de botarlo atrás, que dicir, cho cobran e a ver, como que devolven? Que non cho devolven, que non o podes botar atrás, que non pero tes ninguna... algún día habrá que coller... Non tes armas para defenderte de Sí, no, pero algún día habrá que falar de eso. A mí me gustaría poñer neste aspecto unha nota distinta. E digo, me gustaría entender, porque non o entendo, como se pode condicionar un contrato suscrito por dúas partes noutra instancia. Porque eu supoño que se cando eu fago unha hipoteca me ofrecen cláusula solo, me ofrecen libertad de que yo pago de acordo co que me interesa sube ou baixo, ou outra, eu opto por unha, nese momento estou firmando un contrato cunha entidade na cual me expón as condicións, eu opto por unhas ou por outras. E non considero que sea ilegal ningunha delas, porque todo se está feito sin engano, eso é totalmente legal. Non acabo de entender a ilegalidade deste tema se non hai engano. Pero hai engano porque eu suscribín hipotecas tamén e, oye, en cada momento se me ofrecían o abano posible, eu optaba polo que considera. Arriscas moito máis cando dices eu vou a libertad de interés, según suba ou baixa, e me arrisco. Te arriscas, non sube, gañas. No, pero aquí, vamos a ver, aquí non era tanto un problema, vamos a ver, era claro, se a ti te dicen vostede para conseguir este préstamo, ten dúas modalidades, o tipo fixo, pero o tipo fixo era moi elevado, o tipo variável. Entón, quen iba ali, se non tiña moitos coñecementos, e o banco di, eu recomendo o tipo variável, pero o tipo variável ten unha cláusula que di... Que ninguén che decía. Que di... Bueno, por eso digo, se hai engano, sí, no, pero pero eu ainda que non haxa engano, porque, claro, non se lea a letra pequena, xa sabemos que estas son as prácticas e asinas, porque necesitas o diñeiro, urxentemente, porque non te podes permitir o luxo de decir, no, eu salgo de aquí moi ca honra, pero sin os barcos, entón asino. No, o problema que hai aquí, que logo houve unha reclamación xudicial, no seu momento, por, entre outras, a DICAE, unha asociación de consumidores de produtos bancarios, e xudicialmente chegouse á conclusión de que esa cláusula, a cláusula Chan, que impedía que se Euribor baixaba, o teu, que era un tipo de xuro variável, non podía acompañar a baixada de Euribor porque había un tope por abaixo que o banco se reservaba e, polo tanto, tú estabas pagando 3, cando, se non existira esa cláusula, mellor pagabas o 1%. Entón, claro, aí foi unha reclamación e entón chegaron á conclusión de que eran cláusulas abusivas. A ilegalidade é no momento que hai unha decisión xudicial, pero o concepto é máis cláusula abusiva, é dicir, utilización abusiva dunha cuestión que evidentemente tú asinache libremente, claro. Asinache dentro dunhas opcións. Sí, pero que cando te falaban do variable non te decían o variable hasta tal punto, non. Ten variable, se hai máis, hai menos. No, incluso aínda que cho dixeran, Perozo, aínda que cho dixeran, o que di Arturo funciona no mellor dos mundos posibles, que as dúas partes están en igualdade de condicións, coñecen pois o articulado do contrato que van a asinar, etc. Pero que as dúas partes, cando se trata de un crédito, unha hipoteca, non están en igualdade de condicións. Hai unha parte feble e hai unha parte forte. E, obviamente, a parte feble, os consumidores teñen que aceptar en ocasións cláusulas abusivas como esta, claramente abusiva, tal como ora refrendou o Tribunal Europeo. Polo tanto, eu creo que é unha sentenza que marca, a parte de un aspecto legal, un aspecto tamén que ten dimensións morais, e a banca, neste caso, debería ter aprendido a lección e ter un xesto de cara aos consumidores, á cidadanía, no feito de non
obrigar a que se vaya por unha vía xudicial para recuperar os cartos, porque está máis que acreditado desde o punto de vista xudicial que se extralimitaron nas súas exixencias e nas súas cláusulas. Polo tanto, eu creo que non ten moita volta de folla, non? Sí. Eu non acabo de ver esa extralimitación, e non teño que defender os bancos ni nada, simplemente estou defendendo o principio. A mí, se me ofrecen un produto, o acepto ou non o acepto. Si tes opción de decir non acepto, porque claro. si necesitas... Bueno, podes ter outro banco, podes ter outra situación, ou podes ser, mira, me vou a este... Nesto algún banco aduce que actuou con transparencia, entonces que non está un pouco recordo obrigada. que hai bancos que hicieron... Habrá que ver si eso... Por eso creo que vai a ter que ser pola vía judicial, que cada un teña que reclamar e demostrar que é o enganaron. Pero o objetivo do banco é que se ti vas a recuperar 1.000 ou 2.000 euros, poñamos por caso, e te vas ter que gastar no xulgado 2.000 euros, xa non reclamas. Claro, E esa son os efectos prácticos que pode ter. Agora, se ti vas a recuperar 10.000 e te vas a gastar 1.500 no banco, reclamas. Tamén haberá distintas situacións se eu sigo pagando a hipoteca, que é o obxeto desto ou non, porque aí xa hai máis capacidade de negociación. Se a hipoteca xa rematou, hai 4 anos de prescripción. Se rematou hai máis de 4 anos, xa non pode reclamar nada. Pero, obviamente, ainda que é diferente, porque isto afecta tamén a un determinados anos no que o Euribor estaba baixando, porque houve unha época que estaba moi alto e entón ninguén miraba eso. No, pero isto a outro nivel é como o problema das comisións bancarias. É dicir, si as comisións bancarias estableces unilateralmente tal banco ou tal outro, e habitualmente os establecen casi todos, porque un vai detrás de outro. Entón, se chega un momento que tú dices, no, a mí me parece intolerable que vostede me cobre esta cantidade ou por ter a conta corrente aberta, ou por tal cousa, ou por tal outra, retiro todos os cartos, vale? Retírase todos os cartos e onde vas? Quedan moi poucos bancos, a chamada banca ética é o pouco que queda, pero o resto dos bancos convencionais ofrécenche, non hai competencia a efectos prácticos, porque te están ofrecendo, te están castigando coas mesmas comisións, co cual non tes... Ti crees que hai dereito, que é dereito que un ciudadano, por exemplo, poñamos que ten un descuberto na súa conta de 300 euros ou de 100 euros, ou que non, ou un descuberto e que lle manden unha carta e polo feito de mandarlle esa carta lle cobren 30 euros. Pero es que se 2 días máis tardes aínda non viches a carta ou non renovaste, te volven mandar outra carta e te volven cobrar outros 30 euros. Eu coñezo unha rapaza a que lle por ter 30 euros de descuberto lle cobraron 90. Sí, pero eso, evidentemente, eso xa son... Demandando cartas. Son cartas detalles realmente de injusto, de maneiras de funcionar pouco correctas. Claro, pero eso o acepta o Estado. Pero eso, no. Sí, están autorizados polo goberno. Eu creo que é un problema de un trato dunha empresa con outra. Están autorizados polo goberno a hacer ese tipo de reclamacións. Se es que a banca neste país, máis que a banca parece Curro Jiménez, coño. Bueno, es que el sistema financiero... El sistema é terrible. Son Curro Jiménez. Aquelo de a banca sempre gaña. Isto se decía nos casinos. Sí, a banca sempre gaña. Pero falando, bueno, e vendo outro aspecto desta cuestión, quería plantear que, bueno, a ver, Europa rescatou os bancos, tamén o obligou aos Estados e prestou cartos aos Estados para que rescatasen os bancos. Agora, digamos que tamén rescata aos cidadáns, ou algúns cidadáns, non? Europa, agora que está tan cuestionada por algúns, bueno, para algo sirve, non? Sí, desde logo. Entón, un matiz terminolóxico, Luis. Cando dis Europa rescata os bancos en propiedade, teríamos que dicir os contribuintes europeos rescataron os bancos. Porque Europa manexa uns recursos, é certo, pero esos non veñen do cero, veñen dos contribuintes. Somos todos, como Facenda. Como Facenda somos todos. Europa somos os europeos. Claro, bueno. Pero eu quería plantear esta outra segunda cuestión. Bueno, pois Europa para algunhas cuestións a veces nos interesa, non? Sí, desde logo tes razón que é un tema no que se recupera un pouco a imaxe de Europa tan baqueteada despois do Brexit, despois de toda unha serie de crisis, porque eu son convencido de que Europa como solución, decía Ortega daquela nos anos 30 que España era o problema e Europa era a solución, Europa pode seguir sendo a solución se ten un pouco a sensibilidade que sentencias como a que acaba de dictar o Tribunal Europeo demostran, e non só os tribunais, sino a propia Comisión Europea,
e o nivel de goberno europeo, de gobernanza europea, onde cada vez se deciden máis cousas dos cidadáns. Eso, desde logo, creo que debería un pouco triunfar na conciencia cidadá, no? De que Europa ten aínda moito que decir, aparte de que haxe estética. O día que Mario Grassi deje de ser o presidente de Europa, que ninguén o elixiu, ese día Europa será algo. Mientras o presidente de Europa sea o presidente do banco que elixen unos cuantos, Europa non é máis que aquelo contra lo que loitamos moitos nos anos 80 de a Europa dos mercaderes. Agora é a Europa, da Europa dos mercaderes pasamos a Europa dos bancos. Non conseguimos o que pretendíamos os europeístas que fora a Europa dos povos. Non existe a Europa. E esta Europa a mí non me sirve. Pero ser escéptico. Non soy... podemos vivir sin o diñeiro, evidentemente. Evidentemente non podemos vivir sen o diñeiro, pero con esta Europa vivimos peor. Pero non sempre gana a banca como eu creo que estamos moito mellor. Neste caso, a Tribunal de Justicia Europeo sí que é unha garantía que Pero non ten nada certamente que ver cos bancos. Pero claro, é unha parte da arquitectura institucional europea que é moi válida e que estas demostracións prácticas reconciliannos con esa arquitectura que a veces está moi distante, moi fría, pero claro, é verdade que no ámbito da Unión Europea hai outras forzas non tan merecentes de confianza como son precisamente esas... E outras sentencias do tribunal que tampouco, non digo que todas... É que os as tribunais... sentencias do Tribunal Europeo tamén a veces as todos os tribunais teñen sentencias discutibles, claro. Pero refírome a que, por onde eu creo que iba Xosé Antón, é que o mundo financiero está necesitado de máis regras, de mellor cumprimento das regras, e de que a veces se penalice o feito de que non se faga. Por exemplo, o Fondo Monetario Internacional, que non é estrictamente unha instancia europea, pero é moi pouco pedagóxico desde o punto de vista da opinión pública que a señora Lagarde, que acaba de ser condenada en Francia por unha actuación neglixente con recursos públicos, pois non poña o seu cargo, non abandone o seu cargo e sexa sustituído por outra persoa. E esa é unha institución relevante no ámbito das finanzas internacionais, moi relevante. Entón, claro, aí estamos necesitados de moitas medidas deste tipo, como a que acaba de dotar o... Oye, como nos queda moi pouquiño tempo, vos vou a pedir só medio minuto a cada un, como moito, para abordar dous temas que temos. A visita, de Abel Caballero a Coruña, pero sobre todo foi porque se colocaba un retrato dun alcalde, de dous alcaldes, pero o que máis chamou a atención foi o de Paco Vázquez polo tipo de retrato que se fixo. Quería que me fixeses un comentario, creo que o estamos vendo, está o alcalde saludando os dous, o alcalde actual, Ferreiro, o exalcalde Paco Vázquez, e detrás aparece o seu retrato. Que comentario me facedes así rapidamente, Peroz? A mí me parece que o retrato é un anacronismo. Entón, pois xa está, un retrato do século XIX nun pazo que tamén é máis moderno o pazo co retrato e nada máis. O sea, que pareceme eso un anacronismo. Pois eu ver que se me perdone este xogo de palabras, pero neste caso o retrato retrata o retratado. Moi ben. Quedou perfectamente retratado. Non, eu só propondría que os tertulianos desta casa tamén tivéramos unha galería de retratos e poderíamos posar de calquera maneira. Pero eu comprométome a que se posades como Paco Vázquez, a facemos, Podemos pedir a roupa de Paco Vázquez. Non, podemos poñernos con traxe regional. Do Senado romano. Do Senado romano. Marcelino, tú que opinión... Eu decía Aristóteles que sempre a sabiduría estaba no xusto medio, no equilibrio. E me dá impresión de que... Difícil atopar o medio. Pero neste caso me dá impresión de que entre ese retrato excesivo e barroco de Paco Vázquez e a camisa por fora do alcalde actual da Coruña, de Xulio Ferreiro, pois debe existir un xusto medio. E probablemente o retrato de Losada, do alcalde Losada, é o que marca neste caso o equilibrio, porque a ambos extremos me parece que na representación institucional
están un pouco, bueno, caen un pouco nesos extremos dos que falaba Aristóteles. A Paco Vázquez sempre lle gustou dar golpes destos De efecto, de sí, efecto, de efecto, e sí, recordad aquelas épocas cando iba co sombreriño de paja, que el blanco tal, en verano, era o obxectivo de todas as fotos, non? Panamá, non? Era un Panamá, me parece. Sí, un Panamá destos. Panamá, ¿no? ya, Tal, Que non ten nada que ver cos papeles. No, no. De todas formas, é un atractivo máis É un para atractivo. visitar o Concello da Coruña, e en ese eu quero lle ver o lado positivo, non? E o segundo tema, tamén outro personaxe, Aznar, que acaba de deixar a presidencia de honra do Partido Popular, e, bueno, isto xa se fala de si pode encabezar algunha opción de populista de dereitas ou algo que en España pois non existe comparado con outros países, non sei, falouse moito, pero eu quería, como nos queda moi poquinho tempo, pois abordalo desde este punto de vista. Creedes que hai espacio ou que Aznar pretende encabezar algo deste tipo? Eu creo que non hai creo ese que non. espacio, que sei que o intentou Vox e algún outro tipo de opcións parecidas ao Partido Popular, eu entendo que non hai espacio. Non? Eu entendo que Aznar, por moi á dereita que este, digamos, moi exaltado que poda ser en aquele momento, sabe perfectamente que fora do PP na dereita fai moito frío e que non ten nada que facer. Eso sí que quixera liderar algo liderado dende dentro e non... Eu creo que eso son especulacións e tal. Hai un cabreo tremendo por parte dele e por parte de algunos sectores, pero os sectores e xente que son, digamos, aznaristas están dentro do PP, non están fora. E, polo tanto, montar unha estrategia fora dentro dun PP xa debilitado no que él se considera prácticamente un deus, ¿no? Pois sería absurdo. Está moi cómodo en sus negocios, en sus historias. Inda que a situación en Europa e as tendencias que se dibuixan en Europa poderían facer pensar que sería verosímil a existencia dunha formación política diferente do actual PP e, digamos, concordante pois coas que pululan agora por Europa, Front National en Francia, o UKIP, ou a alemana, esta nova ultradereita alemana. Eu creo que Aznar non creo que tome ningunha decisión dese tipo, de formar unha nova forza política. Agora ben, vai estar nunha situación crítica con Mariano Rajoy, co Partido Popular, o cal a incomodidade do Partido Popular vai ser maior porque vai ter, digamos, vai se mover entre dous flancos. Un ese, crítica de Aznar, e outro Cidadáns, que non existía hai uns anos. Por lo tanto, o Partido Popular vai ter que aturar, digamos, ese fogo cruzado que vai haber entre unha formación que lle vai polo flanco, digamos, do centro-dereita e outra que non é unha formación, sino que é un líder histórico que lle vai estar marcando, digamos, o paso desde o punto de vista da seu comportamento en temas candentes, por exemplo, o tema de Cataluña ou outros. En Europa e Estados Unidos. E Estados Unidos, claro. Sí. Marcelino, eu quería comentar a propósito deste tema que en realidad o que está reforzando coa súa actitude e as súas decisións Aznar é fortalecer a figura de Rajoy, que está demostrando unha liña de continuidade e unha coherencia na súa actuación, coa que se pode estar de acordo ou en desacordo políticamente ou ideolóxicamente, pero está fora de todas estas estridencias que a cidadanía tampouco entende. Moi ben, pois rematamos, acabouse o noso tempo, continuaremos o vindeiro xoves. Eu agradezco os 4 compañeiros desta mesa, Xosé Antón Perozo, Marcelino Agisa, Arturo Maneiro e Suso Veiga Buxán, que estuvesen aquí un día máis, e a todos vostedes tamén por seguirnos.